solamente quero dar as gracias, sobre todo ao subdelegado do Gobierno, por ter a ben empezar esta campaña en Vilamartín. A verdad que é un gusto ver este despliegue, estes medios. As gracias ao comandante por a labor que están facendo no Camiño. Neste caso falo como presidente da Asociación do Camiño de Inverno, que estamos, desde logo, francamente sorprendidos ca cantidad de medios que se están a dedicar á protección no Camiño, sobre todo pensando nesa inseguridade que a veces se crea polo das mulleres, non? Que sempre é ese eslabón débil que temos que transmitir esa confianza para que sepan que están sempre protegidas. E é un gusto ver que temos todos estes despliegues a nosa disposición. Dar as gracias tamén a Asun, que sabéis que é a presidenta da Asociación do Camiño de Inverno por Valdeorras e que leva tanto tempo empeñada en que o Camiño de Inverno sea un camiño, non sabemos se de momento tan importante como é o francés, pero seguramente que algún día andaremos cerca. Xa sabemos que se está desbordando o francés, xa sabemos que están vindo os peregrinos por a nosa comarca e cada día máis. Así que, pues nada, moitísimas gracias a todos e pasolle a palabra ao subdelegado.